3 espazos Concilia farán máis sinxela a conciliación familiar e laboral durante o verán para as familias do Concello de Poio. Están en marcha dende hoxe e continuarán operativos até o mes de setembro. Este tipo de actividades son fundamentais, somos un concello cunha población moi xoven e donde entendemos que ofertar este tipo de, como é o caso do Espacio Concilia, é fundamental para que eses pais, nais, avós, aboas, pois poidan ter un mellor día a día e sobre todo que estes nenos e nenas que somos aquí o poidan pasar tamén e disfrutar. Un deles é o do Colexio Isidora Riestra, no que hai 150 inscritos. Esta primeira xornada transcorreu con presentacións e xogos. Nerviosismo por algúns dos críos por volver a ver aqueles nenos e nenas que na pasada, en este caso, ludoteca, pois se encontraron con eles, pero bueno, nós, por parte do Concello, pois estamos moi contentos de que se iniciara sin ningún tipo de percance salientable e esperemos que funcione o mellor posible. Completan a oferta os espazos Concilia dos colexios Espedregada e Viñas. Entre os tres suman máis de 600 prazas que este ano ademais son gratuitas, grazas a unha subvención da Xunta de Galicia. 1,5 millón de euros en todos estes espazos Concilia da provincia, o cual quer dicir que miles de nenos e nenas teñen a oportunidade, como dicía o alcalde de Poio, de seguir este programa de forma gratuita. A gratuidade do servizo é unha das principais novidades respecto á edición do ano pasado. A segunda, que se amplía o funcionamento ata o 6 de setembro. A terceira, que nesta edición se inclúen tamén 2 sábados durante o verán, o 13 de xullo e o 10 de agosto.